Pasamos ao punto 2, a toma de posesión como concelleiro da agrupación de electores de Noé Cano Correa. Pode incorporarse, de algún xeito, comprometerse, prometer, xurar. Ola. Prometo, pola miña conciencia e honor, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Redondela con lealdade á veciñanza de Redondela e lealdade ao pobo galego. E por imperativo legal, prometo acatar esta Constitución ata que poida votar outra. Moitísimas gracias, señor Cano, e benvido ao pleno do Concello de Redondela. E a toma de posesión como concelleiro de don Juan Roberto de Arriba Ferradás, tamén da agrupación de electores. Formule o compromiso. Prometo cumplir a legislación vixente e defender a cidadanía de Redondela con imparcialidade. Moitísimas gracias. Benvido tamén ao pleno do Concello de Redondela. O punto 4 é dar conta da renuncia de don Enrique Fojo Durán a pertencer ao grupo político municipal Redondela Pode. Ten a palabra o señor Fojo. Nada, que renuncio ao partido e non hai máis que decir. Moi ben, pois dase conta tamén do novo voceiro da ER, que pasa a ser señor tú, non? Don Xosé Covelo.